A subdelegada do Goberno na Coruña, María Rivas, aproveitou a súa visita a Rianxo para supervisar o avance das obras de rehabilitación que se están a levar a cabo actualmente no Pazo do Martelo, un edificio histórico declarado ben de interese cultural que alberga a Biblioteca Municipal. A actuación cun orzamento de preto dos 2 millóns de euros está financiada a través do Programa de Impulso e Rehabilitación de Edificios Públicos, do Plan de Recuperación. A inversión en infraestructuras a través deste PIREC, deste programa que temos de rehabilitación de edificios públicos do Goberno de España, que deixa nesta provincia, na provincia da Coruña, preto de 30 millóns de euros. 8 desos millóns de euros están aquí na comarca do Arbanza, e no caso concreto de Rianxo, pois estamos a falar dunha inversión de case 1 millón de euros que complementa a mesma inversión do Concello, cuyo obxectivo é precisamente o que estamos vendo aquí ás miñas costas, non? A rehabilitación dunha edificación histórica, dun BIC, dun ben de interese cultural, que é o Pazo de Martelo, e no que, froito desa colaboración, vamos a conseguir rehabilitar un edificio que non se atopaba nas mellores condicións e poñelo ao servizo da veciñanza, ofrecendo o que temos que facer as administracións públicas, non? Mellores servizos para a nosa cidadanía. O rexedor rianxeiro destacou a importancia destes fondos que lle permiten ao Concello poder desenvolver unha actuación desta envergadura, que sería impensable só con fondos propios. Efectivamente, o Concello de Rianxo fai unha aportación importante, pero por si só sería imposible levar a bo porto unha actuación destas características. En ese sentido, o Goberno Central está apoiando aos concellos neste sentido, a nós en particular, con estes fondos do PIREP, que nos permiten un edificio que estaba nun estado verdadeiramente malo, recuperalo, cunha perspectiva tamén de recuperación patrimonial fundamental nun ben de interés cultural como o que temos ás nosas costas, e poñelo novamente a disposición da veciñanza a maior brevedade posible, non?